Os paisenais da pobra disporán de obradoiros de conciliación para os cativos durante o Nadal, terán un valor de 45 euros por neno, cunha bonificación do 50% o segundo irmán e de balde para o terceiro. A pobra do Caramiñal activa un obradoiro de conciliación para o Nadal destinado a escolares de infantil e primaria. A medida forma parte da bondade do Concello para favorecer a compatibilización da vida persoal e laboral das familias da vila. Ademais disto, tamén se desenvolverán outras actividades dedicadas aos pequenos da casa durante a época festiva. Eh, a celebrar ou a facer todos os días non lectivos destas festas de Nadal. Comezaremos o 23 de decembro, eh, teremos pois diferentes sorpresas para que todos os nenos e nenas pois estén eh pois moi ben e estén ben ben atendidos e eh, disfrutando tamén do Nadal aínda que teñan que acudir aos obradoiros. Estes obradoiros desenvolveránse no CEP Salustiano Rei Eiras do 23 de decembro ao 7 de xaneiro. Os horarios será de 9 da mañá a 2 da tarde e tamén se ofrecerán servicios de madruga e comedor. O importe será de 45 euros por neno, cunha bonificación do 50% no caso de haber un segundo irmán e de balde para o terceiro. Está destinado a nenas e nenos de infantil e primaria e vais elevar a cabo no CEP Salustiano Rei Eiras o seu horario habitual será de 9 a 2 da tarde, aínda que as familias que o precisen poderán contratar o servicio de madruga e comedor. O prezo por persoa será de 45 euros e a este prezo se lle aplicará unha bonificación do 50% a segunda irmá ou segundo irmá que acuda e será de balde para a terceira. Hai un prazo límite para a inscripción que será o mércores 18 de decembro